Boa tarde a todas e a todos. Dúas actividades, esa homenaxe a esta nova edición de Brión, unha historia que contar, que coinciden nunha mesma temática: a importancia do folclore e da tradición oral. E non podía ser de outra forma, sendo este o mes das nosas letras, dedicado este ano á poesía popular oral e personificado nas nosas cantareiras e pandeireteiras. E remataremos esta velada tocando e cantando as cantigas das nosas veciñas cantareiras: Serafina Mato, Amalia de Guitiande e Lourdes Suárez de Os Ángeles, acompañando a Manuele, a Isabel Lesta, a Aurora, María de Bastavales, Tere de Viceso, e me falta algunha máis que creo que está tamén presente por aquí. E todos vos, as persoas do Concello ou de fora, que hoxe estades aquí para chegarvos a nosa historia, anímos a que preguntedes, faledes, comentedes, que de seguro tedes moito que aportar. Agora sí, comenzamos xa unha nova edición de Brión, unha historia que contar. Pase niño, camiño do meu contento. E unha vez que a sentei aquí, empecé a centrar un pouco no que é as cantigas de aquí. O primeiro que aprendemos foron as cancións da avoa de Isa, que ela era alumna da escola, entón eso foi como unha xoia poder seguir que esas cancións non se perderan e que as recuperara o lugar de a donde pertencen, non? Porque é a nosa identidade cultural, é o que nos fai ser que non somos. Por a tarde calada. Buah, quantas compras a la Maria! Buah, que puntos, que... Tolean un joaque, orgullo, non? Dende as pequenas de 3 anos hasta as máis maiores. Entón, ese vínculo emocional que creamos con ela, vamos, está por riba de todo. Bueno, a verdad que nos emocionou tanto a forza que había e todo o que nos conectaba que decidimos crear unha entidade, un espazo político a partir do cal poder xestionarnos e poder facer outro tipo de publicacións e outro tipo de movimentos, poñendo sempre a muller no centro, a centralidade da muller, da pandeireta, da palabra oral e da lingua, sobre todo. Para donde irá tan só? Eu, como vexo un auditorio tan entregado, vou dicir algunhas cousas máis do que dixo Miria. Na que esborranchara máis dunha dúcia de cantos. Así materialmente. Jesús Adadenes. A primeira cántica vou ler. O cantar que a rula canta na folliña do Romeo, o cantar que a rula canta tamén o cantaba. Sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando, cal se deita, cal se esconde, mentras tanto corre a lúa. Na miña casa xa, por exemplo, me vían aí, mira, tua avoa, aquí tens, compoñía cancións. Entón, decidimos poder pasar en todas as casas. Era unhas mulleres que preguntaba, cando empezaste a cantar esas cantareiras, elas dicían, aí empezamos, pois, desde sempre, e aprendemos cando o mundo. Corre a lúa sen saber para onde, para onde. Montar pezas con pandeireta, para que non fora
para todo, depende de gaita. Entón, colleu, díxonos, trae o próximo día uns libros con tapas gordas que vamos a empezar a darle un airiño a ver quen se defende tocando a pandereta, que buscaron enseñar unhas pezas de pandereta. E montamos un grupiño de pandereteiras para bailar. Estupendo, todas apuntadas para tocar a pandereta. Nós queríamos probar de tudo. Bueno, despois dese grupo, todas bueno, a pandereta, todas que íbamos a baile, colleu un grupiño, non? Entón eu dixen na casa, mamá, dixo María José que me colleu para a pandereta, tenme que comprar unha pandereta. E di miña nada, comprarse unha pandereta? Non, ni se che ocurra, hai dar onde gastar os cartos que che vou comprar unha pandereta, para que despois se tires aí para un lado, porque daquelas cartos facían falta. Unha pandereta mellor quedaba tirada, non era unha cousa rentable. E veu a abuela, lá como somos abuelos con netos, compra a pandereta a rapaza, ao que che dou os cartos, compra a pandereta. Bueno, eu trouxe meus cartos a María José, que se encargou ela de comprar unhas panderetas, as 4 pandereteiras que escolleu. Punto do viñamos ao ensaio, dou-nos a pandereta ese día que as trouxe, punto de cumplir a pandereta para a casa. E ao chegar a casa, miña abuela colleu a pandereta, tiquili, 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 tiquili. E dixen eu que dei cabo cá, para comentar así un pouco que de moitos non sabíamos, en realidad, que os nosos abuelos, madriñas, tíos, xente que sabía facer, porque iso todo quedou como que non se podía facer. Pero para min isto é super importante, e todas estas cousas, con a oportunidade que nos están dando, o tema de dedicarle a letras galegas este ano ás señoras estas, eu creo que están revivindo moito o noso idioma. Eu, desde a miña opinión, penso que este ano está collendo bulo. E digo porque eu teño clases con nenos que falaron castellano, pero bueno, desde sempre, desde a cuna. E ahora sorpréndeme, cando me chegan, entran pola porta e xa me falan o galego. Oye, iso para min xa é, non sabes? En un castro de la